Hoxe vamos a explorar esta igrexa de aquí. Vamos mirar o cruceiro, pero antes vamos mirar aquí a casa esta, a ver se vive alguén. Se vive alguén, pois escapamos a correr. Se sale detrás nosa. Pois miramos a igrexa, o petróleo que aí que ten unha placa. Se non estou mal, creo que sí que vive alguén, Déxame que a cámara móvil. Mellor non subimos. Bueno, vamos a ir ao petróleo este. Dios, por pouco te pegas. Na lembranza de Armando Crespo Novio, a parroquia agradece o teu labor. Agrón, agosto de 1999. Falta ya tilde. É verdad. Mira ti, como o meu apellido no DNI, que non me puxeron a tilde. Puesto en agosto de 1999. A saber, hai que mirar no concello. Aquí temos o cruceiro, ten aquí uns nomes. Por aquí hai más, alrededor da banca, hai diferentes nombres. A ver. Serán da Guerra Civil? Lo hizo Nicolás Non, Rodríguez. 1908, non son da Guerra Civil. Nicolás Rodríguez sendo cura párroco. Aí, bueno, pois... Ah, son os que pagaron por facer o couso ese. Ah, mira ti. Aquí típica mesa ou banco dos cruceiros, non sei que é. Banco non é, non? Home, non, É, banco. será mesa. Vamos a entrar. Isto que é a casa do cura? Esto, non tenho nin idea. Sí. Debeu ser. O 29 é reunión aquí, alá. Vamos a empezar pola dereita. Pecha a porta que por se acaso hai algún notas que lle moleste. Ahora baixamos o cemiterio de aí. Bueno, ten aí uns ventanucos en diferente altura e posición. Unha porta. Este é o mausoleo. Sí, é de madeira de dentro. 1959. Este é outro. Sí. Son iguales, supoño. Non, son de diferente xente. Home, digo o diseño, jefe. Eu viño de guía turístico, máis que nada. Home, aquí hai outras escaleiras para baixar o cemiterio. Bueno, as cruces de aquí foron arrancadas ou directamente que teñen moitos anos e romperon. Mira isto de aquí. Eu continuo un trobar artefactos sacros, Así que despois hai maldicións. Logo é con Zuzu. O cemiterio non hai nada. Bueno, pero miramos. Aquí ten outro couso destes. Teño que mirar como se chaman as cousas estas. É un plástico, pensei que era unha navalla. De volta. Aquí Non hai nada. unhas escaleiras. Isto non sei que é. Vamos a ver se está aberto. Non está aberto. E isto outro mausoleo deses. Bueno, esas escaleiras subirei despois. Pero a cruz pequena esa, bueno, porían ya polas estas que romperon. Bueno. Pero unha película de medo, Si, é a primeira vez que me cago en... Meu, encenderon luces, Encendeuse unha luz cando me acerquei. Boa, é a primeira vez que vexo isto, Xa non dá medo isto, está cerrado. Vale, pois nada. Encenderonse as luces cando entrei. O sea, cando entrei, cando me acerquei. Serán de movimiento. Serán, supoño. Eso espero. Esta ten pinta de ser a máis antigua. Non sei, non pon. Esta tamén. Isto é de 2003, jefe. 2003, me cago en ela, é verdad, non é? Pois non é moi antigua. Esta non sei. 88. Si debe ser a casa do cura, ese día atrás. Se ves que empezan a sangrar os santos, corta. É verdad. Mira, aquí ten outra escaleira. Bueno, que non hai nada, ou si? Aí había un banco. Hai máis cemiterio, me cago. Chivo. Estes están novos. Que arrancaron o banco.
sitio, Si, ó, é a primeira vez que vou a unha igrexa así, na vida, pero na vida entrei nunha cousa así. E mira que vin igrexas aquí en Galicia. Ten alcantarilla. Supoño que será da casa do cura. E eso, uns baños non creo que sexan. A verdad que nin idea. A ver, isto un mausoleo destes, ou un mausoleo deben ser tumbas da familia, pero teñen aquí como unha chimenea. Non sei se é unha chimenea, supoño que non. E isto, pois, W, será un baño, a verdad que nin idea. Eso, estou seguro que é a casa do cura. Si, xa mirei. Está... Vou subir as escaleiras aquí e xa marchamos deste sitio. Bueno, vamos a salir por fora. Va, e aquí tes como un banco para sentarte. Ah, a Guerra Civil entón. Bueno, de antes da Guerra Civil, digo. Xa. Vaya catatada acabo de dicir. De antes da Guerra Civil. Los feligreses de esta parroquia a sus caídos por Dios y por la patria. Que eu sepa, José Antonio Primo de Rivera non era de San Lorenzo de Agrón, Digo eu. E estas placas queren nos quitar, Calvo Seica. Sotelo creo que tampouco. Mira, aquí estas escaleiras están moi desproporcionadas. Meu, é para subir ao campanar. Ten aquí un chaleco raro. No, coño, isto para baixo, Si, isto é para subir aí ao da campana. Vou colocar as gafas para avisar. As gafas de sol. Que as tiña na man para ver isto dentro. Ainda vou quer. Bueno, pois isto sería o vídeo de hoxe. Ala, veña, hasta a próxima.